1:12 do mediodía, claro, traballar é unha lata ou non? Hoxe imos a falar no termómetro sobre este asunto, non? Pois tan controvertido. Hoxe, 1 de abril, entran cambios na lei que teñen que ver coa xubilación, especialmente cos que opten pola opción de cobrar a pensión e traballar ao mesmo tempo. Estamos aí no centro de Pontevedra, están vendo aí a Guadalupe, que non para, levámola vendo todo o programa. No seu caso, Andrea, ela ten 66 anos e quere seguir pois traballando, non? O sea, non quere nin oír falar da xubilación. Pois, Rocío, que como vai a querer oír da xubilación pese a que, bueno, sí que ten ganas de descansar, pero como vas a querer oír falar da xubilación con todo este negocio que tes aquí montado, Lupe? Bos días. Buenos días. Contanos, cantos anos levas aquí, detrás deste mostrador? Voy a hacer 36 años aquí atrás. Claro, e contábanos, isto é a túa vida. Totalmente. Porque aquí criáronse as túas fillas, os teus netos. Todos, y crié a mis niñas estudiando, son mamás, a los niños, a mis nietos. Entonces el comercio es parte de la familia. Claro, dache magua xubilarte. Sí, queda un poco. Claro, pero ti, bueno, tamén queres descansar, estás valorando a opción de traspasala. Gustaríache que isto seguira aberto? Por supuesto, me daría mucha tristeza verla cerrada, pero ahí no decido yo. Claro, a xubilación... La gente, su negocio caminando de toda la vida, y yo encantadísima en la vida que alguien me lo cogiera y lo mejorara, por supuesto, y si no, que siguiera igual. Para mí os clientes que che din, porque os clientes pasaron xa por aquí un par de clientes que de verdade que non para, compañeiros, non para de traballar Lupe aquí en todo o día, e os clientes dinlle un pouco que tamén lles dá mágoa que te marches de aquí. Ya, pero yo muestra no puedo ser. Llega un momento en que la vida te dice hasta aquí y hasta aquí es. Pero bueno, ti sinteste moi activa e realmente veste aquí, pues claro, ya, como levas toda a vida. Nos sentimos activas, te ves y dices, no, yo puedo con todo, pero los años están. Y a la hora de agacharte, de subirte, de todo, ya hay. Entonces, todo tiene. E contanos, porque as túas fillas, pasou antes por aquí incluso unha filla que decía, eu non quero saber nada disto, porque ademais os clientes querente a ti. Ya, porque están acostumbrados a mí, pero bueno, eso es el tiempo. El tiempo, lo que pasa es que mis hijas tienen trabajo, no hay relevo generacional y encima los autónomos ya ves que somos la mejor clase. Y es lo que pasa, que tira un poco para atrás el ser autónomo. Pois Lupe, ojalá atopes a unha persoa que se quede con este legado e sobre todo que o cuide tanto como a ti. E mentras tanto, pois terán que desfrutar o tempiño que lle quede aquí a Lupe nesta tenda con este trato tan cercano e con esta maravilla de tenda. Moitas grazas, compañeiros. Grazas a vos, é un biquiño moi grande para Guadalupe. Saben, ela quere optar por seguir traballando aí de momento na súa mercería, pero Bernardo, cales son exactamente eses cambios que comezan hoxe en abril da xubilación? Pois a idea, Rocío, é facilitar a compatibilidade da pensión coa vida laboral. Explicámolo. No caso das xubilacións activas, que son esas que permiten seguir traballando, pois o tempo que se cobra unha parte da pensión, atendan, vaise poder acceder a elas con 15 anos de cotización. Ata o de agora era con 36 anos e medio. Tamén hai que ter en conta que destes 15 anos, alo menos 2 teñen que ser dentro dos últimos 15 anos traballados, de acordo? Para pedir isto, evidentemente, hai que chegar á idade de xubilación. Non o podo pedir eu mañá mesmo. Magua. Outro. Por certo, e canto se cobra? Se se compatibiliza traballo e pensión, durante o primeiro ano cobrarase o 45%, durante o segundo 55%, durante o terceiro o 65% da pensión, o cuarto o 80% e xa no quinto completaríase o 100% desa pensión. Segundo tipo de xubilación, a demorada, cales son? Nas que o traballador decide seguir en activo
chegada xa a idade para retirarse, vale? Introdúcese un incremento dun 2% da pensión para cando se empece a cobrar por cada 6 meses de demora. Pero, ollo, será a partir do segundo ano de atraso. A partir do segundo ano de atraso, cada 6 meses un 2% máis da pensión, de acordo? E hai unha terceira modificación que afecta a xubilación parcial con contrato de relevo. Poderase acceder a esta modalidade ata 3 anos antes da idade ordinaria de xubilación. Antes eran 2, agora 3. Iso sí, o traballador que substitúe os xubilados parcialmente debe ser contratado de xeito indefinido e a tempo completo. De acordo, estes cambios buscan, xa o dicíamos, dar maior flexibilidade ás persoas que queiran continuar activos mentres perciben a pensión. Que pensades? Xubilarvos ou prolongar ese tempo de actividade? Ti como que queres jubilarte, Bernardo? Comen que estás aquí, ¿no? Mañá. Comen que estamos. Un e 18 minutos. Elba, que opinas sobre o caso de Guadalupe? Ti empatizas con él? A mí dá a sensación que no pequeno negocio hai ás veces como esa responsabilidade, non? Igual excesiva ca clientela, de non os quero deixar colgados. Claro. Non sei. Claro, ela leva toda a vida aí, para ela iso tamén é parte da súa vida. O mellor se vai para casa, pois non vai ter a mesma xente que pasa todos os días por aí, que tamén ten unha relación así moi guai. Está claro que a ela gustalle moito o seu traballo, que penso que está aí realmente o que da cuestión. Atopar un traballo que realmente... Atopar un traballo que che guste, moito. pero, Pepo, traballar indefinidamente, é dicir, xa cando pasamos ese umbral dos 66... Cando un atopa un traballo que é o seu hobby, Sí. véxase o exemplo, a min que me importa os anos que teñen, é como se ti che gusta, imagina que a ti che gusta pasear pola praia, é que podes gañar cartos paseando pola praia. Deixarías de pasear pola praia ainda que teñas 90 anos? Pois eu ata que o corpo aguante, e de feito, os actores temos a sorte de que sempre haberá personaxes que son avós Da ou nosa que idade. son maiores, entón eu, mentres o corpo mo permita, eu hei de traballar. E non creo que me odeades agradecido entre toda a poboación o que vou facer pola outra das pensións. Tras este bucólico alegato de Pepo, tiveste tamén aí no hospital... Sí, facendo turnos de noites. Sí. Eu penso que hai vida fora do traballo e que ninguén é imprescindible. Entón, si está moi ben, hai unha parte da tua vida na que tens que traballar, non che queda outra, hai que gañar cartos, hai que cotizar, todo moi ben, pero logo a miña ilusión de xubilarme son os viaxes do inserso. Eso é a miña ilusión, co que me gusta a min viaxar, vamos. Non estou os 70 anos facendo turnos de noite, a non ser que non me quede outra. Pero vamos, eu... É que me estou imaginando Patricia a Héctor nese bus do inserso. Vamos, E a mí, feliz. tendo amigos e E amigas falando de tamén. pastillas de brócoli. É que Héctor e eu consellos. estábamos escoitando a Bernardo e estábamos botando contas a ver de si nos podíamos ou non podíamos. Escoitando a Pepo, estaba recordando un dito de Confucio que dicía encontra un traballo que che guste e non traballarás ningún día da tua vida. Sí, pero non. Sí, pero non. Sí, pero non. Eu equipo Héctor... Confucio estaba confundido. Depende do traballo. Confucio, depende do stop. traballo que te- Sí, eu, de verdade, eu penso que esa chegada a unha idade, sí que é certo que depende moitísimo do traballo, e que hai xente que con 65, 66 anos está no mellor da súa profesión. Hai moitos doutores, moitos investigadores que de verdade que son xente que está no mellor da súa carreira, non? Pero hai moitos outros traballos que teñen un desgaste físico, un desgaste A tamén... minería, antes falábamos. Exacto. Mental tamén de estrés, de que chega un momento no que necesitas ser dono do teu tempo e non estar esperando unha chamada dun xefe ou mirando unha factura ou o que sexa. Entón, eu penso que é un momento vital o que non lle damos a importancia que debería e que todos temos que aspirar a él, pero con algo que poñades no rótulo anterior que me parece moi salientable, que ten que ser unha xubilación activa. A xubilación non é métome no sofá ca manta. E De hecho, aproveitar a ali saúde, esa non- aproveitar mentras temos esa saúde, podemos disfrutar desa xubilación tendo saúde, non? Porque moitas veces despois agardamos, prolongamos, non queremos, e cando queremos disfrutar, a saúde xa non acompaña, entón aí é cando ven o problema. E despois tamén hai unha cousa, é que todas as persoas en xeral queremos ser úteis. Entón, cando chega unha idade e non nos sentimos úteis, e nos xubilamos e non facemos nada, non aportamos nada, aí caemos moito. Pero, claro, por iso tamén queremos seguir traballando. E senón, pois moita xente métese nun voluntariado cando se xubila. Por qué? Porque
temos esa necesidade. Precisamos sentir que aportamos, eso mantenos vivos, non? Sen dúbida. Bueno, pois atentos aos cambios, non? A todas as persoas que lles afecten a partir de hoxe. 1:22 minutos do mediodía, pois pareceme unha hora moi boa para abrir páxina de saúde, querido Héctor. Hoxe, con un tema que pareceme tamén moi interesante, sobre todo porque afecta a un tercio